Que tal? Moi boa noite, un saúdo deste xoves xa, penúltimo día esta semana, estamos a 9 de abril, e imos contarche a información local dende a televisión local. Comezamos ademais falando de que en As Pontes volveremos ter unha técnica ou un técnico de turismo durante este verán. As Pontes fixose cunha das subvencións para cubrir esta praza. O Concello das Pontes vai recibir 13.309 euros procedentes do Programa Anual de Axudas da Deputación da Coruña para a contratación de persoal para oficinas de turismo de concellos e agrupacións de concellos con menos de 50.000 habitantes. 54 pequenos municipios se beneficiaron dun programa que supora un desembolso total de 795.217 euros en contías que oscilan dos 10.000 aos 20.000 euros, segundo a cifra de habitantes de cada solicitante, e que permitirán sufragar os gastos correspondentes á contratación de técnicos de turismo para os meses de verán. Deste xeito, nas Pontes se poderá contar cunha persoa especializada en turismo que se encargará durante os meses de xuño a setembro da promoción turística das Pontes e tamén de informar a visitantes e curiosos que escollan a nosa vila e a comarca do Eume como lugar de descanso. E As Pontes volve a facerse cun María Casares, desta vez era para alguén que xa foi candidata, lembremos hai un par de anos, desta vez conseguíao. Estamos a falar de Carolina Díguele, un premio que se facía efectivo onte nesa entrega na Coruña. A pontesa Carolina Díguele fixo onte co premio María Casares a mellor vestiario grazas á súa proposta para alta costura, a última montaxe teatral de Elefante Elegante, en a que se pretende concienciar ao público sobre os perigos e problemas que trae consigo a industria da coñecida como fast fashion ou moda rápida. Díguele que xa fora nominada no 2024 polo deseño de vestiario de un hotel de primeira sobre o río, tamén de Elefante Elegante, impúxose as propostas de Carlos Alonso para a serie Coplen do Centro Dramático Galego e de Rafa Martínez e Ana Gesto para Tronso de Morrao Conto. Un máis que merecido recoñecemento ao seu esforzo e gran traballo artístico que a pontesa dedicou a familiares e amigos como Isa O'Connor e Jaime Pablo Díaz e tamén a Gonzalo Guerreiro e María Torres, directores de Elefante Elegante, que dende un principio confiaron no bo facer e creatividade de Díguele para as súas postas en escea. Este temido e adorado momento. Yo, vou intentar falar galego, aunque non é a miña lingua materna, pero intentarei, non? A saliva pasa a ir correndo. Pero teño moito que agradecer. Quenes habedes valorado este traballo e a miña querida manada de elefantes, que agora non os vexo, María e Gonzalo, a mí tamén me temela a pierna. Porque sempre queredes tanto en min moito máis do que eu o fago. É maravilla aprender e crecer a voso lado, como profesional e como persona, os adoro. Jaime, gracias por vir comigo esta noite. Máis dunha década aprendendo de ti, contigo. Gracias por ese lugar que hai para mí a tu lado. A Isa, mi cachito de todo, mi almohada, mi bastón, mi trampolín. A Lois, que con tanta paciencia, xa pasei o castelán, perdón. Aguanta las tormentas que atravesamos todos los que nos dedicamos a esto del arte. A mi familia, por embaldosar el suelo que piso para que no me cuele por los agujeros. Y, todos mis amigos. Gracias por todo lo que recibo. Gracias por esto, lo tenemos. Emoción, nervos e algunha que outra bagua protagonizaron un discurso ateigado de agradecementos que xa forma parte da nosa historia e que volve deixar nun lugar ben alto o nome das Pontes dentro do panorama cultural galego. Ímonos agora co eido educativo porque estamos a piques de rematar un curso, hai que preparar o que ven, ábrese o prazo de matrícula na Escola Infantil Municipal da Barosa. Vimos de inaugurar o terceiro trimestre do curso e xa toca ir pensando na nova aventura escolar que arrincará en setembro para eses pequenos e pequenas que van iniciar a etapa educativa na Escola Infantil da Barosa. De feito, do mércores día 15, aínda hai opción de presentar a solicitude de novo ingreso nas diferentes unidades educativas coas que conta o centro, despois de xa xestionar as inscripcións de alumnos de anos anteriores e que tiñan dereito á reserva de praza. O trámite a cumprir é semellante ao de convocatorias previas, xa que abonda con achegarse á Secretaría da Escola Infantil de luns a venres, de 10:30 da mañá
á 1 da tarde. E ali recoller o sobre no que se inclúe o formulario a cubrir e o listado da documentación que é preciso entregar. Unha vez cuberta a inscripción e con todos os documentos necesarios, tocará chegarse ata o Rexistro Municipal na planta baixa da Casa do Concello e ali entregar toda esa información. Hai que lembrar que é preciso solicitar cita previa no rexistro para realizar este trámite mediante os seguintes teléfonos: 674 55 2184 ou 667 12 9380 e que, como apuntábamos, o prazo pecharase o mércores da semana que ven. Antes falábamos de premios. Outro premio que esperamos chegue ás Pontes. De momento xa son finalistas. Falamos do queixo da Faeira e falamos, ademais, da súa modalidade, unha das máis clásicas, o queixo de tetilla. Aspira a ser o mellor queixo de España. De momento está na final dos da súa categoría. Un queixo pontense finalista na elección dos mellores queixos de España deste ano. É que o queixo de Eume de tetilla que se elabora en queixerías do Eume e que se presentou na categoría de vaca nova con leite cru ou pasteurizado foi escollido como unha das mellores propostas deste ano. Nesta 16ª edición do Gourmet Queixos presentáronse máis de 800 mostras, 64 xuíces e deberán superar 2 fases clasificatorias. As 20 categorías contemplan os finalistas para unha fase final na que se disputará o campeonato máis prestixioso de España adicado a este alimento. Un ano máis, Gourmet Quesos volve escoller os mellores queixos estatais valorando aspectos como a corteza, a cor, a textura, o arume ou o sabor, ademais do regusto e a persistencia de cada unha das mostras. O queixo da Faeira pasou á final logo de que 64 xuíces escolleran os 100 queixos finalistas, 5 por categoría, de entre as máis de 800 mostras presentadas. A semana que ven, o luns concretamente, dirimirase a gran final, na que se escollerán os gañadores das 20 categorías. Ese día coñeceremos os premiados de cada categoría, pero non o gañador absoluto. Os 3 primeiros clasificados de cada unha das categorías optan ao premio Mellor Queixo de España, escollido xa por un panel neste caso de 20 xuíces profesionais que fallarán o gran gañador absoluto o xoves 16 ao mediodía antes da entrega dos premios no mesmo Salón de IFEMA de Madrid. E máis premios, o premio Enraizadas. Para este está aberto aínda o prazo para poder participar. A Asociación Eurodome vende abrir unha nova convocatoria do Premio Enraizadas e co que a entidade busca novamente fomentar a investigación, creación e difusión dos estudos rigurosos e innovadores sobre a historia, cultura e as aportacións históricas das mulleres nos territorios que conforman a comarca do Eume. Para esta edición, na que volven colaborar o Museo da Capela e os Premios de Investigación Ferrocabeiro, vais habilitar un premio económico de 300 euros para o mellor traballo que deberá abordar a relevancia da muller no ámbito da conservación do patrimonio cultural, inmaterial, natural e histórico. As obras deberán ser inéditas e o seu autor ou autora deberá ter como mínimo 16 anos. Asemade, tamén se poderán presentar traballos colectivos cunha extensión mínima de 10 páxinas en tamaño Arial 12. En canto ao prazo de presentación, a data límite será o 13 de setembro, sendo necesario enviar os traballos en formato PDF por correo certificado ao Museo Etnográfico da Capela, no lugar do Pazos en número 15.630, a Capela. No interior do sobrepechado deberá figurar outro co nome e apelidos dos responsables da obra, así como o seu enderezo e número de teléfono. En canto ao fallo do xurado, este darase a coñecer o 5 de outubro e as bases xa se poden consultar na web euroeume.org. Seguimos coas actividades da Asociación Euroeume, segue contando con as Pontes entre as diferentes localidades da Bisbarra a que atinxe esta asociación e ademais volvían a un lugar habitual, a Panceiras, a Ribadeume. Ali xa colaboraron na edición anterior, onte tamén tiveron unha nova actividade, a vindeira nas Pontes serán nas Campeiras. A Asociación Euroeume retomou onte o seu programa Familias Coidadoras e facía o con as Pontes e concretamente con Ribadeume como primeira localización para unha serie de charlas por toda a comarca, centradas no cuidado do solo pelviano. O local social das Panceiras abre as súas portas a primeira destas 4 xornadas e que tamén se van desenvolver en varias parroquias de Monfero, Cabanas e a Capela, baixo a dirección da instructora de Pilates Noela de Luxán e da fisioterapeuta Iria Rico, da Clínica Ponte Ben Saúde de Pontedeume. As expertas están a chegar nestas convocatorias sinxelas ferramentas e boas prácticas para o autocuidado daquelas persoas que precisamente teñen que encargarse a diario do benestar e atención a persoas dependentes. Neste primeiro encontro, contouse coa participación de case unha trintena de persoas que tomaron boa nota do que foron explicando as poñentes. Así, Noela de Luxán expuxo o bo resultado de dinámicas como os hipopresivos para tallar tendedores de espalda, a falla de forza autonomuscular e que combinan unha serie de posturas específicas con técnicas de respiración diafragmática e apnea para traballar o abdome profundo e o solo pelviano.
Pola súa parte, Iria Rico, que conta con máis de 13 anos de experiencia non só como fisioterapeuta, senón tamén como osteópata, deu conta dunha serie de consellos básicos e sinxelos sobre hixiene postural e levantamento de cargas, coa fin de evitar lesións lumbares nas persoas coidadoras. Dende realizar cargas usando as pernas, flexionando os xeonllos, cos pés separados e a espalda recta, evitando xiros drásticos do tronco ata colocarse o máis preto posible da persoa enferma para que o seu peso este preto do noso centro de gravidade, foron algúns dos consellos ofrecidos pola experta e que de seguro serán do máis útiles tamén para os asistentes. Desde esta primeira sesión, o programa Familias Coidadoras non regresará ás Pontes ata o día 23. Neste caso, a Asociación das Campeiras, onde a abogada María Cotón, do Servizo Xurídico da Asociación Paideia, ofrecerá unha charla ás 4 da tarde sobre medidas garantistas nos coidados. A participación nesta convocatoria libre, con inscripción previa no teléfono 981 44 06 68 ou ben no correo electrónico terapiaocupacional@eurome.org. A principio desta semana confirmábase que habría novos servizos de buses de Lugo a Ferrol máis regulares. Que pasa? Que temos as Pontes no medio, por tanto, agardábamos que se publicase oficialmente e se confirmase esas paradas que tamén teremos en as Pontes, a posibilidade de irmos máis regularmente e a diario ata Ferrol ou ata Lugo en transporte público. A Xunta de Galicia vai reforzar o servizo de transporte por estrada na comarca da man da liña Conecta, que unirá Lugo e Ferrol con parada intermedia na nosa vila. Esta liña contará con 2 novos servizos directos por sentido ao día que se suman ao xa existente entre estas dúas cidades, o que permitirá mellorar a mobilidade e tamén dotar dun servizo necesario aos veciños e veciñas das Pontes, que deste xeito contarán cunha alternativa, por exemplo, para acudir ás citas médicas na cidade departamental ou para chegarse a Lugo. Así, de luns a venres, disporase de 3 servizos directos por sentido con saída de Ferrol ás 6:30 da mañá e 2:30 a 5:30 da tarde. Na mentres que dende Lugo, as saídas están programadas para as 6:30 da mañá, ás 3:30 da tarde e ás 7:30 da tarde. A semana dos venres lectivos contarase cun servizo extra ás 6 da tarde en dirección a Ferrol e outros domingos ás 8 cara a Lugo durante o curso universitario. Todos estes servizos farán parada intermedia nas Pontes, segundo apuntaron dende a Xunta de Galicia, ao comprobar que máis de medio millón de desplazamentos anuais se realizan en vehículo privado entre o noso concello e Ferrol. Da man desta nova liña, mellorarás o servizo de transporte público por estrada entre as Pontes, Lugo e Ferrol, tal e como xa demandaron en máis dunha ocasión dende o Goberno Municipal, ademais de fomentar un modelo de mobilidade máis sostible e respetuoso co medio ambiente. A liña Conecta Ferrol-Lugo forma parte da nova concesión do servizo de transporte público regular de viaxeiros por estrada Coruña, Ferrol, Ortigueira, Viveiro, Vilalba, Lugo, que se prolongará ata 2030 e que conta cunha licitación de 2,7 millóns de euros. O mes de abril é un mes de moitas cousas, entre elas o mes do libro, porque o 23 é o día do libro. Antes de que chegue esa data e despois desa data teremos conmemoracións tamén evidentemente o día 23. Falamos da programación polo mes do libro, que non o día do libro. A Biblioteca Ribera Rouco vai festexar por todo o alto 23 de abril o Día do Libro e que con motivo desta efeméride ten preparado para os seus usuarios e usuarias un amplo programa de actividades no que os libros e o cine van ir da man. De feito, nestes momentos continúa a primeira das 4 proxeccións do Cineforum ideado dentro deste departamento e onde precisamente apostouse por diferentes filmes que son a súa vez adaptacións de grandes thrillers éxitos de vendas. La Biblioteca dos Libros Rechazados de David Fuenquinos está nestes momentos a proxectarse na Casa do Peso e o seu remate arrancará un interesante coloquio entre os presentes. E xa mañá contaremos coa presentación de Non me rompí del todo, a primeira novela autobiográfica da pontesa María Timiraos e que saía á venda pasado mes de febreiro. Timiraos recolle nesta historia a súa experiencia vital, onde sufriu bullying, problemas de saúde mental e depresión, e que poderemos coñecer mañá dende as 8 da tarde nun acto aberto que vai ter lugar na propia biblioteca. Ademais desta presentación, o venres día 17, a biblioteca collerá outra posta de longo, a da segunda novela do Xove Ponte Sanxo Vidal, La voz que no dieron callado, El origen. A continuación dunha publicación que sae a luz o pasado ano, en o que Vidal abordaba temas como acoso escolar ou a homofobia nun pequeno concello galego. Nesta segunda publicación coñeceremos as orixes de Álex, o protagonista dese primeiro traballo, e será nunha presentación tamén aberta que terá lugar a 7 da tarde novamente coa biblioteca como escenario. E xa coincidindo co propio día do libro, o 23 de abril, teremos dobre cita. Dende as 6 da tarde, primeiro co espectáculo A Voar, de C Orquesta Fantasma, na propia biblioteca, e o seu remate coa entrega de premios da 4ª edición do concurso de marcapáxinas infantil.
Para pechar este mes do libro, novamente tocará chegarse ata a Casa do Peso, onde o día 24 terá lugar a proxección do documental A Rebelión da Lectura, e que recolle a historia da Asociación Espazo Lectura, que leva xa 20 anos traballando para fomentar e animar a lectura mediante clubes, actividades de dinamización ou contacontos. A produción, dirixida por Asun Losada e Alma Alonso, poderase desfrutar dende as 8 do serán de balde na Casa do Peso, e o seu remate será posible incluso manter un coloquio coas propias directoras do proxecto. Onte comezamos os concertos de fin de grao, comezábamos polos concertos de clarinete e temos ofertas no que queda de semana. Os clarinetistas Antía García, David Otero e Sofía Rodríguez puxeron onte punto final a 10 anos de estudos no Conservatorio Profesional de Música das Pontes coa presentación do seu concerto de fin de grao. Os músicos escolleron a Casa do Peso como escenario para a realización do concerto no que contaron coa compaña ao piano de Carla Alvariño. Familiares, amigos, compañeros de estudos, alumnos e profesores do Conservatorio Pontés acompañaron a estes 3 estudantes no seu recital e cun orgulloso Marcel Chirilov, mestre destes 3 rapaces á fronte. Entre o repertorio escollido temas de Chopin, Bach e Mangani, que estes 3 artistas tocaron individualmente, e os que se uniron ao divertimento número 4 en B flat maior de Mozart e o trío para clarinetes de Hummel que Antía, David e Sofía interpretaron xa en conxunto. Xa mañá as que darán o seu recital de fin de grao serán as irmás Sara e Alba López González, tamén na Casa do Peso, pero ás 7 da tarde, e para o venres da vindeira semana teremos dobre cita, ás 5 na Casa do Peso, coa fin de grao da pianista Paula Miraz Coira, e xa dende as 7 e no mesmo escenario co grupo de saxofóns integrado por Pedro Fontao, Icía Salgado, Uxía Pita, Carmen Alén e Mateo Meizoso. Mañá volve a seguir a Escola de Baile de As Pontes. Están este ano coa representación do Joker, esa versión tan particular a traverso da danza, do espectáculo en definitiva, porque hai teatro, hai música, un Joker que viaxa ata a capital provincial, ata a Coruña. Mañá destas horas no Teatro Colón da Coruña estarán a soar temas de Billie Eilish, Hozier ou Michael Bublé damando unha nova función de Gotham, a cidade do Joker, o espectáculo co que a Escola Municipal de Danza Clásica e Baile Moderno pechaba o curso 2024-2025. E que a montaxe dirixida por Jaime Pablo Díaz, Natalia Fraga e Carmen Bo sae dos límites das Pontes para subirse ao escenario herculino e que deste xeito tamén se dé a coñecer o traballo desta escola máis aló dos límites da nosa vila. A función arrancará ás 8:30 e as entradas serán gratuitas, pero é necesario descargalas previamente dende a propia web do Teatro Colón, xa que mañá non se abrirá a billetera para a súa retirada. A Semade o Concello fletou un autocar para que os veciños e veciñas que desexen desfrutar novamente deste espectáculo poidan desplazarse á Coruña gratuitamente e sen necesidade de estar pendentes dun vehículo ou dun lugar no que estacionar. Neste caso, a saída do bus está programada para as 7:15 da tarde dende a estación de autobuses e o regreso para as 10 tras o remate do espectáculo. Iso sí, para poder desfrutar deste servizo era necesario anotarse previamente. Foi todo por hoxe, foi todo por este xoves. Mañá venres, mañá pecharemos semana e farémolo coa información como cada día, farémolo dende a televisión local como cada día. Esperamos facelo contigo, como cada día. Grazas, de que a mañá, boa noite e bo descanso.